O BNG de Porto do Son presentou alegacións ao Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións, xa que entenden que hai irregularidades. Os nacionalistas piden anular o plan para crear o novo colexio de Porto Xín. O Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións para a construcción dun equipamento educativo en Porto atópase atopase en período de información pública. E o BNG sonense presentou alegacións para que se aclare a nulidade do procedimento por unha ausencia de, de informes que deberían constar no, no expediente. A segunda é porque realmente o Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións, que é un organismo, unha, é unha ferramenta para a ordenación e xestión prevista así na, na legislación urbanística, que os acordos competen ao pleno, ao pleno municipal, o pleno da Corporación Municipal e non a xunta de goberno que foi a que extralimitándose nas súas funcións pois chegou a un acordo de aprobación inicial. Creemos que este acordo é nulo de, de pleno direito polo que nos facemos constar que ten que ser o pleno da Corporación Municipal que realmente ten que levar adiante estes acordos. Os nacionalistas de Porto do Son sinalan que o Peixón contaba cun espazo definido delimitado para a localización de equipamentos educativos, a parcela de trapa. Sen embargo, o goberno local modificou os usos dos terreos para pasalos a equipamento deportivo. Cando tramita o, o, o expediente de, de, an, eh, ambiental estratégico, fai constar que non ten ningún tipo de terreo con fins educativos. Isto para nós é un erro que non fai constar no, no, no expediente, polo tanto, queremos deixar claro que tendo un terreo con uso dotacional educativo de carácter público, non pode cambiarse o uso dotacional e irse a outro terreo donde 15 fincas, que son as que costan dúas hectáreas máis ou menos de superficie, abre un expediente de expropiación a unha serie de veciños de aquí de Portosín, os cales mostran a súa disconformidade con unha recollida de firmas, recollido máis de 200 firmas. Non? González precisa que é necesario incluir tres alternativas viables, polo que dende o BNG propoñen dúas máis. Os terreos existentes fronte a opción que manexa o goberno local de Porto do Son e os terreos de trapa, sempre que se reverta o uso co que figuraba antigamente no pexón.